gusta nada. Que fixación tes cos escarabellos? Pois, gustanme. Claro. É a quen, non? Ei, cuidado con iso. É alento de dragón. Cría que xa non se podían conseguir. Home, eu coñezo un home que coñezo un home que... E logo que? Que está pasando? Saqueille un demo soldado a unha rapaciña. Pareceume que intentaba vir aquí. Sí, sei como soa iso. Non, para eles somos monicreques, John, non somos portas. Pódennos manipular, pero non poden pasar ao noso mundo. Mira nos pergameos por se hai algunha presenza. Claro, John. Algo máis? Non terás algo por aí para... Convida a casa. Vale, pregunto. Canto tempo teño que seguir sendo escravo teu, John? Non és escravo meu, Chas. És un aprendiz que aprecio moito. Como a Tonto ou Robin. Ou como a ese Draco co amigo gordo. Xa, daquela, por que non aprendo algo máis que conducir, John? John! John! Gustan as nosas conversas, John! Deixame a chaqueta, señor Constantine. Non, grazas. Non vou estar moito tempo. E vostede, señor? Non, eu tampouco vou estar moito. Necesito falar con el, é importante. Cheguei eu antes ca esta señorita. El groseiro estea onde estea. Ten noticias? Sí, fala co señor mismo. Si o que queres, fillo. Seguesme vixiando co teu ollo que o ve todo. Afágasme. Home, podería dicir que un pastor guía mesmo a máis descamiñada das súas ovellas. Pero aí é soar falso de pai. Ten que ter un funeral católico, padre, ten o que ter. Ángela séguese considerando un pecado mortal. Non se suicidou. O señor obispo cree que si e xa coñece as normas. Ai, normas. Padre. David. Trátase de Isabel. Ela sempre creu que Deus era o único que a quería. Por favor. Lamento. Últimamente estou vendo un tráfico de armas moi pouco usual. Deberíades pensar en concederme unha ampliación. Poderíalles facer ben aos do teu bando. Segues tratando de chegar ao ceo. E os esbirros que mandei de volta non contan. Iso debería me garantir a entrada. Cantas veces cho dixen? Isto non funciona así. Por que non os servín o suficiente? Que quere de min? Só o de sempre. Autosacrificio. Creenza. Eu creo, por amor de Deus. Non, ti sabes. E hai unha diferenza. Ti diches. Nunca pedín ver. Nacín con esta maldición. É un don, yo, que desperdiciaches en empresas egoístas. Estou sacando demos de rapaciñas. Por que non fago? Todo o que fixéchelo sempre por ti. Para poderte congraciar con el outra vez. Normas imposibles, regras infinitas, quen sobe, quen baixa. E por qué? Nin sequera nos entendes. Es ti quen debería ir ao inferno mestizo. Por que eu, Gabriel? É algo persoal, non? Non fun á misa dabondo, non preguei bastante. Deixei $5 menos na bandexa. Por que? Vas morrer novo de
diarios desde os 15 anos. E vas ir ao inferno pola clase de vida que seguiches. Estás fodido. Polo menos dá gusto sair. Sempre tivo un sentido do humor horrible. E as súas conclusións mátanme.